Ben, bos días. Hoxe acabamos de ter unha xuntanza do Grupo Parlamentario de En Marea coas representantes de mareas municipais nos diferentes concellos do país para analizar as nosas iniciativas cara ao plan de transporte público de Galicia que se está presuntamente elaborando por parte da Xunta de Galicia, e digo presuntamente porque é tal a opacidade que nin siquiera sabemos en que punto está esa elaboración. O que si sabemos son os precedentes, e os precedentes da política de transporte da Xunta de Galicia son nefastos, comezando pola sentencia que anulaba 129 concesións pola neglixencia do Goberno popular que prorrogou irregularmente as ditas concesións. Ademais, esa sentencia colleu a Xunta de Galicia sin ter un traballo previo realizado e, polo tanto, tuvo que recorrer ás presas, ás improvisacións e á chafallada que denunciamos no seu momento. Parece ser que non está disposta a rectificar e que segue con esta carreira adiante que pode significar a perda de dereitos á mobilidade de moitas galegos e galegas que verán recortado un servicio máis no rural e no urbano. E temos ese precedente que é a aplicación da primeira fase que foi concedida por 2 anos ás empresas no verán pasado e a contestación dos concellos e dos cidadáns ante o recorte de frecuencias, de horarios e ante unha pésima planificación que fixo aparecer problemas por todo o país. Nós creemos que estamos ante unha oportunidade de definir un novo modelo de mobilidade, de definir un novo modelo de país. Temos a oportunidade de empezar nun folio en branco a diseñar unha alternativa para o século XXI deste país, que debuxe un país máis equilibrado, con máis dereitos para a xente, máis sostible, con menos negocio para as empresas, pero con máis benestar para os cidadáns. En frente nos encontramos cun goberno galego que actúa con opacidade, sen deixar participar aos concellos, pechándolles a porta e negociando as oscuras coas empresas en base só a criterios económicos. Vemos, ademais, unha falla de información que se traduce en privilexios para as empresas e en prexuicios para os cidadáns que deberían de utilizar ese transporte. Ante iso, temos feito unha labor productiva nesta xuntanza que vai culminar xa en principio, en primeiro lugar, coa elaboración dun texto base para a presentación de mocións en cada un dos concellos deste país, trasladando tanto a problemática xeral do dereito á mobilidade como os problemas concretos destes concellos. Queremos que esta problemática chegue á cidadanía para tratar de que a cidadanía e os concellos participen no deseño de políticas que nos interesan a todas e a todos. Por tanto, hai unha base para presentar esas mocións nos concellos e a partir de aí non pararemos e faceremos diversas iniciativas tamén por todo o país para elaborar alternativas e que cheguen as alternativas a xente, alternativas a unha política neoliberal que, sumando con outro tipo de políticas de desmantelamento de servicios, debuxan un país que, como sabedes, esvaece demográficamente, se desequilibra, desertizo rural e non dá solucións tampouco á xente que vive nas cidades. E para iso, pois, tamén van a intervir agora para complementar o dito, en primeiro lugar, Concha García, concelleira en Teo, concelleira no goberno de Teo, que ten pelexado moito e que está pelexando moito por dar aos veciños e veciñas non só de Teo, sino da contorna, pois un servicio digno que lles axude nas súas vidas. Bo día. Bueno, efectivamente, eu estou de acordo en que estamos ante unha grande oportunidade, porque os momentos de cambio son momentos de oportunidade, pero non é unha oportunidade para recortar servizos ou para reducir os orzamentos
que actualmente se destinan a mobilidade, senón é unha oportunidade para resolver as eivas dun servizo de mobilidade concibido nun momento diferente, con necesidades distintas, que actualmente está baseado en concesións e contratos que en algúns casos teñen 20, 30 anos, e que prestan servizo en áreas que evidentemente cambiaron moitísimo, cambiaron as súas necesidades, os seus perfiles demográficos, e que actualmente, a hora de resolver as necesidades de mobilidade destas zonas, atopámonos con esta especie de blindaxe que supón eses dereitos adquiridos a través de contrato e que ás veces fan inconcebible o trazado de novos servizos, de novos itinerarios e demais. Así que é unha grande oportunidade, efectivamente, para replantexar os servizos e as necesidades de mobilidade das zonas. Evidentemente, replantexar estes servizos require necesariamente unha interlocución directa cos destinatarios e coa xestión máis próxima que é a dos concellos. Entón, non se pode replantexar cualitativamente un servizo sen que esa interlocución se faga dunha maneira fluida. E ás veces os propios concellos atópanse coa falla de información directa sobre estes servizos que son contratados pola Xunta. Entón, necesitamos efectivamente ter acceso a esa información para poder tamén aportar as nosas visións sobre as necesidades de mobilidade. E esa mobilidade ten varias facetas. Hai unha mobilidade radial, pero tamén hai unha mobilidade interna dentro dos concellos e unha mobilidade transversal entre os propios concellos que é necesario resolver. E esa visión é necesario poder trasladala directamente, e esta é unha parte imprescindible e insalvable para poder facer un plan de calidade que dea servizo ás necesidades dos concellos. Ben, tamén vos fala Tomás Hermelo, que é a Asamblea pola Unidade de Cangas. Bo día. Para nós, vindo do sur da provincia de Pontevedra, do sur do Morrazo, é fundamental, entendemos o transporte non só a través do vehículo, do transporte terrestre, sino tamén a inclusión do transporte marítimo como unha necesidade máis, a que para nós é fundamental, para a comarca do Morrazo, en concreto sur, a conexión con Vigo vía marítima, xa que é iso fundamental de transporte, de mobilidade de persoas cara aos centros hospitalarios e cara aos seus puntos de traballo. Dentro desta necesidade se inclúe tamén que a integración total de todas as vilas das grandes cidades, neste caso de Vigo, dentro do transporte metropolitano, xa que iso axudaría e facilitaría moito máis tamén o traballo. E tamén polo mesmo sentido que entendemos que o transporte marítimo, que é un modelo que se está a xestionar agora mesmo a través dunha liberación por parte dunha sentencia da Unión Europea, entendemos que é preciso a recuperación dese servicio a través dun concurso administrativo, se é necesario, se chega a selo, para ter un control máis férreo sobre horarios, frecuencias e demais. E ese modelo entendemos tamén que pode ser exportable a outras zonas do país, a outras vilas mariñeiras, que tamén poden ter conexión entre elas vía marítima. Tamén é certo e necesario que dentro deste estudio, dentro da proposta de transporte, se integre tamén a diferencia de transporte na época de verán e na época de inverno, xa que polo menos as zonas costeiras, as zonas que temos unha grande afluencia de visitantes diarios que acuden ás nosas praias polas mañáns, os mediodías e marchan polas tardes, non influyan negativamente na vida directa das persoas das propias vilas, porque é unha realidade certa, é unha realidade que se debería de atallar se que agora temos a oportunidade de reforzar e mellorar este servicio. E por outra banda, xa remato a miña intervención, entendemos tamén a necesidade de reforzar tamén, como decían as compañeiras antes, o transporte dentro dos propios concellos a nivel parroquial, que as distintas parroquias e os pequenos núcleos poboacionais que temos dentro do concello é importante artellalos cos cascos e cos centros urbanos. Por agora